que é o espírito da Facultade de Agua, o espírito da Facultade é contribuir á formación do espacio público conceptualizado como un dereito da cidadanía, pero cunha ollada plural, cunha ollada multidisciplinar de expertos desde de distintas titulacións, de distinta formación. No dudamos ni un minuto desde el principio en apoyar esta iniciativa, ya que enseguida entendimos su importancia y lo alineada que estaba con la agenda urbana española. Espero que esta iniciativa tan importante sirva de revulsivo para, bueno, pues, para contagiar otras provincias y que poco a poco lleguemos a un conjunto de ciudades en toda España que entiendan la trascendencia del espacio público de Clidad. Concebimos a Facultade de Agora como un proxecto en construción que nos dé unha ollada plural a través da cal entre todos podamos mellorar o propio Facultade de Agora, que poida mellorar e podamos ter unha Facultade de Agora 2022 moito mellor que unha Facultade de Agora 2021, non?